En definitiva, esta é a primeira lei que presentamos na comunidade autónoma con tres objetivos que ten como instrumentos e dous objetivos. Instrumentos xa concretados. Unha maior coordinación que obriga a un asunto de país como é a extensión das tecnoloxías. Unha maior planificación que se precisa para chegar á inmensa maioría dos fogares e das empresas galegas. Unha maior anticipación que require que todo o que fagamos a partir de agora, público ou privado, este preparado para as tecnoloxías.